Efectivamente, chegan as feiras do abril. Chega abril, estamos rematando este mes de marzo, todo listo, todo preparado, na promoción previa, evidentemente, nesa presentación de contidos, de actividades que son variadas, distintas, vinculadas, todas elas ao mundo do rural, a esencia que ten este concello, e, bueno, pues tamén a cultura, en fin, imos repasar o programa das feiras do abril, o cartel, feiras do abril Val do Dubra, 4, 5 e 6, sí, luns. Sábado, domingo e luns, como ven sendo habitual, e para falar destas actividades, para falar dunha nova edición das feiras do abril, supoño que un dos días importantes no concello, temos por aquí o alcalde Diego Luis Díaz. Moi bo día, benvido novamente. Moi bons días a Radio Líder. Como está o concello? Como quedou? Quedou ben? Eu O mesmo frío que en Santiago a primeira hora ou non? Hoxe estaba o día moi fresco, pero tamén moi soleado, o cal se agradece despois deste inverno que tivemos, que sí, vemos un raio de sol e xa temos máis felicidade. Imos ter unhas feiras do abril sen chuvia. Bueno, tocamos madera, eso sempre, pero imos mirando todos os días o tempo, pero bueno, de momento mantense, que é unha peza fundamental das feiras do abril que faga bo, de momento mantense esa predición e esperemos que sexa. Tamén recibimos a Antonio Negreira, que é o teniente de alcalde do Concello de Val do Dubra. Moi boas, Antonio, benvido. Moi bo día a todos e un saludo a todos que nos están escoitando, e especialmente aos valdobreses. Efectivamente, lles mandamos un saúdo dende aquí. Todo listo, todo preparado. Chega unha nova edición, son 3 días cheos de contidos, de actividades, de disfrute dos veciños e veciñas, pero tamén de recibir a moito forasteiro. Xustamente, estas feiras, esta festa que, pois, digamos, é dentro do calendario de Val do Dubra, pois unha data moi sinalada, as feiras de abril son para o disfrute da nosa xente, principalmente porque é un punto de encontro, xa digo, e ademais como o tempo pois vai a permitilo, a xente bótase á rúa a disfrutar nas diferentes actividades propostas, pero tamén para recibir a xente, que é algo que nos levamos buscando, nos levamos esforzando nestes últimos anos, non? Nesa promoción de Val do Dubra, en achegar a Val do Dubra, sobre todo a Compostela e a súa contorna, porque pois somos un lugar pois fermoso para coñecer, non só pola nosa festa, senón por todo o que podemos aportar. Aproveitar que un visita as feiras do abril para coñecer un pouco máis. Antonio, isto é potenciar de que existe un rural vivo, un rural con tradicións, e un rural que invita a todo o mundo a descubrilo. Evidentemente, a ver, a feira de abril é unha feira con raíces, é unha feira que leva moitísimos anos e que foi o principal exponente da actividade económica e rural, que foi moi importante en Val do Dubra, que é moi importante en Val do Dubra, aínda que neste momento houve grandes cambios, e en eso estamos, en adaptar esta feira que leva continuidade durante moitos anos, é unha feira a que se iba, a que había que ir, e síguese indo, e pois hai que... Gusta a expresión, había que ir, que había que ir, que hai que ir, que son esas feiras que hai que ir, que hai que seguir indo. Sí, porque unha cosa que hai que ir, foi sempre e síguese indo, non? Agora nós temos o traballo de actualizala, de darlle unha forma nova, porque os tempos son diferentes, a actividade agrícola, pese a que é moi grande no Val do Dubra e sobre todo a gandeira e forestal, pero hai que actualizala pois aos tempos novos, as formas de facer, que os feirantes que van agora e que expón os seus produtos, e que tamén nos están indicando un pouco por onde hai que ir, porque evidentemente a feira condiciona o futuro e di por onde hai que marchar. Claro, os que foron as feiras do abril hai 30-40 anos vanse a topar esa mesma esencia, pero unha transformación, unha adaptación, como está contando o tenente alcalde, non? Xustamente, bueno, trátase de adaptarse tamén aos tempos, non? Esta é unha feira, ademais, que foi pasando por diferentes fórmulas. En esta última etapa, nestas xa 3 edicións que levamos organizando desde o goberno, pois quixemos darlle ese enfoque máis artesanal, máis de achegar a esencia do rural, con diferentes... A aposta polo que é o noso, non? Pola nosa artesanía tamén, pola nosa forma de facer,
por divulgar tamén o que, pois, todo o que ten que ver co noso entorno. Eu creo que, bueno, esa é unha opción, además, que está gustando moito, na que eu creo que imos acertadamente. Eu estivemos, Ángela Maiseu, este ano volveremos, xa yo adianto, alcalde, tenente alcalde, que estaremos, porque nos gusta como se celebran este tipo de... Hai que ir, que é unha das conclusións que vou repetir, hai que ir, non? E que non existe outra que achegarnos a Tabal do Dubra, que podemos ir para disfrutar das paisaxes, do sendeirismo, da gastronomía, pero neste caso para disfrutar dunha posta de largo da propia cidadanía. Os veciños e veciñas, lembro ese desfile que houbo, que participou, eran veciños e veciñas que participaban, que lles gustaba formar parte do propio acto en sí mesmo, os veciños e veciñas que se involucran tamén. Sí. Eso é unha parte, bueno, digamos, eu creo que tamén moi importante, non? Que a veciñanza se volca pois en calquera, a verdade, que é unha sorte, porque cando pos en marcha calquer tipo de actividade a veciñanza as copa, o ano pasado, pois xa tamén este ano volvemos a participar a ter colaboración con Artesanía de Galicia a través deses obradoiros. Este ano, pois temos uns obradoiros de estampaxe, de panos e demais. En canto sacamos as plazas, ao pouco tempo rematámolas. Temos que colgar o cartel de que pases esgotados, non? E seguimos recibindo peticións. Entonces, é algo moi positivo. Que organices e que a xente responda dese xeito é fundamental. Por onde empezamos? Imos repasar, non sei se dá tempo a todo, pero o máis relevante e importante das feiras do abril 2026. A ver, quen empeza? O alcalde ou o tenente alcalde? Que empece o alcalde. Depende do programa. É sempre así, en armonía, o pacto, sí. Normalmente sí, por Que empece. No, sí, hai bo entendemento nese aspecto, sí. Vale. Empezamos o sábado. Empezamos o sábado. O sábado, como sempre, o arranque é a inauguración un pouco máis institucional, coas alcaldías da contorna, coa propia corporación de Val do Dubra. E o máis importante do inicio é o inicio de festa con Regueifa, que é o noso grupo de baile local, que xa conta con moitos anos de andaina, pois xa digo, xa leva sendo desde hai moitos anos así e nos mantemos iso. Inmediatamente despois xa temos unha degustación de petiscos que intentamos relacionar con Val do Dubra, como é un pouco a vaca cachena, como é o pan de Val do Dubra, a empanada. Bueno, isto ofrécenolo pois un cociñeiro de experiencia como é Mallón, a través dunha colaboración que tamén facemos co GDR Terras de Santiago. Nestas feiras intentamos nos últimos anos ter colaboración con diferentes entidades, con diferentes administracións, Diputación, Fundación Artesanía de Galicia, GDR. E despois xa a partir de aí pois empezamos xa na tarde unha dinámica xa de charlas, de exposicións. A primeira que ten o turno vai a ser Nusca Chousa, que é, bueno, unha nova influencer galega moi relacionada co eido da horta, bueno, ademais unha persoa moi cercana a que todo o mundo vai a entender e vai a ofrecer pois unha charla sobre a nova realidade da horta, non? Porque imos vendo... Adaptado ao clima actual, pon aquí. Sí, exactamente. Por que? Pois porque ora, pois, hai veces que as primaveras veñen antes, as árbores florecen antes. Bueno, como cambia o noso... Como vai cambiando o noso clima e como a mellor temos que adaptar un pouco o enfoque da nosa horta. Entonces eu creo que é algo que é moi interesante, a xente está moi contenta con que veña, é unha peza importante. Despois xa temos unha parte así xa máis humorística, que achégase Isi, o coñecido, bueno, comunicador de galego. E xa pola noite, xa no tardeo, que xa o comezamos a facer o ano pasado, pois temos o grupo Claxon con unha disco móvil CDC. Vale. Empezou o tardeo vai gañando forza a esa... O tardeo é perfecto, porque xa... Tamén a Estrada está anunciando un tardeo no Salmón, o sea, o tardeo, cuidado. Eu creo que é algo que está funcionando, tamén nos permite, polo que temos contrastado, que pois a xente pois está xa na mesma ubicación, aproveita para cear, porque temos polbeira, os
3 días, entón, pois, unha vez que pican algo tamén xa se quedan ali ou van ao tardeo e despois cenan. Tamén nos permite xogar un pouco con todos os públicos, para a xente ao mellor máis maior que quere retirarse antes, e despois, en todo caso, queda a discoteca pois para a xuventude, para que este ali o tempo que queiran. Non hai nese aspecto. Temos a hostelería pretiño da zona da festa, que é algo que creemos que é moi interesante, o que é a hostelería do núcleo do Concello de Bembibre, con accesos sinxelos para tamén facelos partícipes deste evento. Involucrada tamén. Involucrada, sí. O número de visitantes é maior, en fin, sí. Poñéndose as pilas tamén para dar ese servizo de benvida a todos aqueles que desexen disfrutar das feiras do abril. Sábado 4, domingo 5. Domingo 5 temos a tradicional exposición de gando, que participan pois as vacas cachenas da finca Ferreira. E tamén acheganse os cabalos e ponis de Proxecto Home, cos que tamén temos unha colaboración nos últimos anos. Temos unha ruta cabalar. Bueno, xa tamén, que pois non o dixen, pero tanto o sábado como o domingo temos eses obradoiros de artesanía de Galicia de estampaxe de panos. Temos tamén o domingo unhas xornadas de tiro ao arco, tamén mañán e tarde, que vai por quendas, xa están todas cubertas. E, bueno, pois despois tamén un pequeno simulacro este ano que é algo que estivamos dándolle volta, non, cos compañeiros de Protección Civil, que podíamos facer diferente, porque, bueno, sempre se fan escarcelacións e demais, entón, pois xa tamén vinculado co mundo agrícola, pois ese apuntalamento e rescate de vehículo agrícola, que iso é, pois, cando un tractor volca, como os servicios de emerxencia teñen que actuar, cunha colaboración tamén da Cruz Vermella. E todo isto pois péchase no mediodía, aínda que sigan despois os o que son os faladoiros e demais xornadas de tiro ao arco, pero o que é a sesión vermú péchase co noso Trío Alborada, que é o noso grupo musical por coñecido en toda Galicia, vaya. Isto o que é o xornada de sábado e domingo. Vale. E o luns? É o luns, que o luns pois é un día xa moi local, probablemente o día máis próximo, porque é un día que, bueno, ahora é verdad que hai en lugares onde é festivo ese luns de Pascua, non? Por exemplo, a mesa é festivo local, en Valdudubra non é, pero todo o mundo busca un oco para chegarse ata o campo da feira, comer o pulpo, comer a vaca cachena, tamén pois disfrutar cun pouquiño de música e arrancar a semana. Non está mal, non? Non está mal, non. A verdade é que estamos pois, facendo un esforzo para dar unha dimensión a esta feira de acordo cos tempos, porque a ver, é unha feira de primavera, eu creo que foi unha feira sempre vinculada tamén á parte do comercial, á diversión, no programa se recolle certamente cousas, pero Valdudubra tuvo a característica sempre de ser un sitio donde a xente participa moito na festa. Históricamente, bailadoras, tocadoras, cantadoras, temos recollido, temos publicado libros en ese aspecto, e a Feira de Abril é unha forma de expoñer e de facer visualizar eso, e a xente participaba, a xuventude participaba, e o luns, que pese a ser laborable, é un día obrigado, é un día que se vai á feira, que se participa, que se viste de novo e que todo o mundo asiste. Por tanto, eu creo que nese aspecto é feira de primavera, é feira de diversión, é feira tamén. As feiras do abril, sábado, domingo e luns. Luns, que non o dixen, Cuidado. luns de festa de empanada, referme. Además de polvo e cachena, temos a empanada que tamén, pois, obviamente, forma parte, bueno, ben xa de hai moitos anos, non? Ese darlle ese formato tamén, sobre todo coas panaderías locais, non? Darlle ese empuxe tamén á nosa empanada, que está moi boa, por certo. Estas son esas feiras as que, volvo e repito, un se sente na obriga de acudir,
Hai que ir. Hai que ir. Xa temos titular, hai que ir porque ven así. Pero digo que un reclamo, vos que vos movedes no día a día, que vivides as circunstancias, o bo e o menos bo do rural, as necesidades mayúsculas se cadra con outras realidades máis urbanas. Isto tamén, acudir tamén é un premio, un recoñecemento a esa parte de Galicia que non podemos esquecer. Repito, penso que o titular do ano pasado, bueno, xa o perdín por aquí, pero era falaba de presumir do rural, algo así, de presumir, de non agochar. Outro día estaba lendo unha polémica de que se utiliza o termo aldea en despectivo e demais. Todo o contrario. Todo o contrario. Todo o contrario. Todo o contrario, vivir no rural e vivir na aldea, os que temos sorte de facelo e criarnos ademais no ámbito rural, ir á escola rural, eu que son pois deses nenos que foi a unha unitaria, eu de vivir, andar ca bicicleta pola túa aldea, referme, eu creo que eso non suma máis que puntos positivos, e creo que a xente cada vez o valora máis. Nós ímolo percibindo, a xente achégase a Valdodubra, porque tamén os concellos como o noso, non digo só o que o noso, pero vanse dotando dos servicios necesarios para poder pois estar en condicións de ofrecer unha boa vida a súa xente. Estamos a un paso da capital de Galicia, moi pretiño de Carballo, de Coruña tamén, e sobre todo con todos os servicios dentro do concello. É que por aí quería ir. A dotación de servicios é fundamental para non deixar escapar e incluso para atraer. Valdodubra estaría atraindo a xente. O problema da vivenda, o problema de fin, que son comuns, que non se extrapolan, sí, se pode traballar ben, os orzamentos dan esa implicación necesaria para cuidar e mimar os veciños. Cantos veciños ten Valdodubra agora mesmo? Pois nós andamos sobre 3.700. Bueno, sí. É un número de habitantes que, home, se comparas con outros núcleos, pois obviamente son menos. Temos unha extensión territorial amplia, moitos núcleos, eso tamén fai ao mellor un pouco complicada a xestión ou a atención da totalidade deles, pero, bueno, xa un número de habitantes que require dunha, bueno, digamos, dun traballo importante para poder canalizar eses servicios todos que se lle están dando, eu creo que de xeito moi satisfactorio, todos eles. Que obras en execución? Hai agora mesmo, non ten chuleta, pero falando de memoria, alcalde, podemos falar de memoria, doulle si eso ao concelleiro de Obras a palabra. Ahora neste momento estáse concretando e levando a cabo unha serie de obras que son importantes, que están transformando o Concello. Eu creo que teríamos que destacar o que posiblemente se inaugure xa moi recentemente, a obra da Telleira, o que é a recuperación da central hidráulica e da chimenea simbólica para Galicia e de toda a contorna. Está transformando por completo a visión e a estética da entrada á capital do Concello, que é Benvibre. Pero aparte de eso estamos... Inauguración en breve? Esperemos que este verán este inaugurado definitivamente. Faltan cousiñas, pero xa está perfectamente visible, xa é comentario favorable en toda a contorna. E despois, bueno, aparte dos servicios, que eu creo que están mellorando os servicios e ampliando os servicios que había anteriormente, pois o que se está facendo é un tremendo investimento en obra e o que é moito máis importante, en execución. Nos 1000 días que levamos de co-goberno, estamos rondando de licitación os 3 millóns de euros, que é un fito absolutamente histórico un Valdodubra, e que posiblemente seamos capaces de executar, que eso é importante, porque ahora é difícil executar o tema das empresas e outras cousas, e eso está transformando Valdodubra. Estamos facendo un esforzo de chegar a todas as aldeas. Somos 12 parroquias, son moitos povos pequenos. Hai unha melloría, como comentabades antes, de cara á estética nas aldeas. Valdodubra foi unha poboación moi gandeira, eso retrasou
a recuperación rural e sobre todo urbanística das aldeas, e agora estáse efectuando, hai unha transformación moi importante, hai moita licitación de obra de rehabilitación, estánse mellorando os servicios, e eu creo que hai un antes e hai un despois. Todo o lento, o rural tamén está cambiando, non podemos falar xa do rural no concepto que tiñamos antes. O rural hoxe é unha mestura de urbano, rural, porque non son só os labregos, o que vai ali buscar espacio e silencio tamén ten os seus dereitos e ten os seus retos e quere os seus servicios, e aí temos que ter a capacidade de convivir. O xo rural non existe en esencia pura, a vida é así, transformouse e temos que ser capaces de eso. E a feira tamén é un intento de que se misture todo eso, todo eso, porque o rural somos así, cambiamos así, transformamos desa maneira, pero estamos orgullosos de vivir. E Valdodubra ten, comentábadelo, condicións naturales excepcionales. Neste momento necesitamos construir máis vivenda, estáse demandando, é un problema que temos, gracias á rehabilitación e outras cousas estamos recuperando, é un sitio atractivo, e eu estou convencido. Hai oportunidade de construir vivenda unifamiliar? Como están esos plans xerais que moitas veces quedan por voluminosos, por rocosos? Noso plan xeral, vimos traballando nel nestes últimos anos. Habíase aprobado inicialmente un plan no ano 2012 aproximadamente, ou 13, non teño ahora mismo datos así na memoria, pero nesas épocas, estamos falando de que xa hai moitos anos, estivo un pouco a mellor esquecido, tamén diferentes cambios de goberno, non houve unha estabilidade, entón isto tamén moitas veces frena unha cuestión tan complexa como é unha planificación urbanística. Nós viñamos dando pasos todos no punto no que se atopaban. Queda un informe sectorial da Xunta e despois terá que ir outra vez ao Pleno Municipal. Vamos a ir vendo os plazos que tamén se nos dan desde a Administración Autonómica, os axustes que se fan. En todo caso, hai unhas normas subsidiarias urbanísticas que permiten a rehabilitación de vivenda, que permiten a construción en determinados lugares de vivenda. Estamos vendo un aumento na construción de vivenda unifamiliar, sobre todo na rehabilitación. Con todas esas sería moi importante e moi positivo. Moitas veces para vir a vivir, e outras moitas tamén como esa segunda residencia de aldea, para vir a, o que decía Antonio, non, para vir a respirar o aire da aldea. Entón, con todas esas, o gallá tivésemos máis vivenda aínda, máis vivenda de tipo en edificio, porque, nesta situación, Valdodubra estaría en condicións de acoller familias que, tal e como está o mercado inmobiliario neste momento, nas cidades e nos seus arredores, teríamos capacidades, porque os nosos servicios, os nosos colexios dan para acoller máis nenos, e sería algo tremendamente positivo, que tivésemos máis nenos nos nosos coles, para o cole e para o Concello facer pobo. Un Concello que se pode permitir absorber poboación. Sí, estamos en condicións, a día de hoxe, sí, porque foi un... Ben, e depois, claro, falamos do rural, a gandeiría, que xa non ten o peso que tiña, o agricultor... Ten moito peso, está ao mellor máis concentrado nos determinados, son actividades económicas importantes. É unha peza clave de Valdodubra. A gandería e a agricultura, concretamente a gandería, é un motor económico fundamental do Concello, pero non é o mesmo formato que era hai 40 anos. Por iso, que se non me equivoco, se non correxídeme, acábase de aprobar algo que pode ser o pistoletazo de saída dun polígono. Sí. Os terreos foron, Antonio? Sí, neste momento acabamos de... Era un compromiso que había no cogoberno de chegar a comprar os terreos que estaban, os terrenos lógicamente programados. Esta semana, fai de días, a semana pasada, sí, acabou de pagarse a todos os propietarios dos terreos. Chegamos a un acordo prácticamente que a totalidade, os terreos están disponibles. Agora queda o traballo de buscar formas de
desarrollar urbanísticamente e dar os servicios oportunos. Aí estamos nesos. En Benvibre. En Benvibre, na entrada de Benvibre, mesmo frente á telleira que nombrábamos antes. E, máis estamos, eu creo que neste momento hai razóns para o optimismo, porque hai demanda de empresas que están solicitando terreo, que están solicitando metros, ao pé de Compostela. É que creo que isto é unha acción en base a unha demanda. Vamos, esta é unha acción que se van prolongado no tempo durante moitos anos. Eso tamén é unha realidade, non? Porque os primeiros pasos do polígono industrial de Valdedubra danse pois, hai 20 anos. Tamén por diferentes motivos, polo que fose, pois son tamén procedimentos complexos tamén. E a nós tocounos, bueno, esa última unha fase moi importante, a cal lle dedicamos moito tempo, tanto a nivel político e tamén a nivel técnico, pois para desencaixar finalmente, a través da búsqueda de acordos, pois poder finalizar esa expropiación con acordo na práctica totalidade das fincas e culminar a toma de posesión dos terreos. Entón, eu creo que hai perspectivas, porque hai demanda, pode habela, e sobre todo tamén porque non hai moitísimos concellos, despois de algunha reunión que mantivemos con algún organismo que xestiona as chans industriais, ademais, de concellos que estén en disposición de ter o terreo xa. É o noso caso, nós xa somos propietarios do terreo do chan industrial, está a disposición, pois agora é o que nos toca analizar, e toca-nos analizar con acordo de todas as forzas políticas do Concello, porque é algo moi importante, non, de como se vai xestionar, de como imos a canalizar pois ese desarrollo do polígono industrial, implicando, eu creo que tamén a todas as administracións, non? O Concello de Valdedubra é un concello rural, pequeno, cunha capacidade económica que ten os seus límites, obviamente, pero sí que xa temos ese terreo, estamos en condicións de ofrecelos de ser necesario, hai algunha demanda e, sobre todo, pode habela. Pode habela. Interesante tamén, ese despertar, esas ganas de darlle un revulsivo á economía, emprego, economía, en fin, son moitos os factores. Bueno, o motivo é coñecer a programación, pero xa fixemos un pouco de coñecer cales son eses traballos que están así a grosso modo facendo, como esa importante inversión en distintas obras. Entendín en 1000 días 3 millóns de euros para un concello como Valdedubra. Incluso algo máis, 3 millóns de euros son licitados en obra maior, que moita dela está executada e outra está pois, para executarse. Agora concretamente temos unha batería de obras en execución importante, a máis destacable a que decía o tenente de alcalde, pero temos varias obras en acción moi necesarias, todas elas, sobre todo despois deste inverno, que tamén as nosas carreteras quedaron con moitos estragos. Entonces é necesario pois que vayan a maior rapidez, ben feitas, eso sí, que vayan a maior rapidez. Non sempre depende do goberno, porque o que comentaba antes o tenente de alcalde, non, que ahora mesmo as empresas tamén teñen falta de personal, teñen que atender a moitos frentes, pero bueno, nós sí que ahora mesmo temos pois para os próximos meses entre 10 e 15 obras para executar, todas elas moi importantes, e aparte veñen os meses bons para executar a obra. 2027 hai eleccións, non? Me dixeron. Parece ser. Firmábamos a continuidade deste proxecto? Eu estou en condicións de decir que sí, que obviamente firmo a continuidade do proxecto. Eu creo que é un proxecto que lle está sentando ben a Valdedubra. Sí? Sí, eu creo que as cousas funcionan. A xente é a que ten que decidir, eu eso non teño ningún tipo de Antonio, que? De medo, pero bueno, temos que deixarlle a xente, temos eso é verdade. Claro, hai que esperar, hai que escoitar, os proxectos fanse, ten unha duración, a xente valoras, eu estou satisfeito, faltan cousas, quedan cousas sin cumplir, pero a satisfacción é xeral, o cambio é visual, é visible nos veciños, que é o importante, e o proxecto é Valdedubra, e nese aspecto pois estamos, e bueno, o meu compromiso nese aspecto leva moitos anos
manifestándose Enriba da mesa. manifestándose encima da mesa, por tanto, pa diante o tempo, e virá maio e se decidirás os programas, Claro, agora queda un ano de traballo. as alternativas e paso a paso. As seguintes feiras da Briguet serán na antesala dunha selección. Antesala, sí. Xa falaremos, xa falaremos. De momento toca disfrutar as de 2026, esa cita ineludible. Nos estaremos na xornada do sábado. Sí, Penso que estaremos na xornada na inaugural inauguración. para vivir un pouco ese protocolo oficial que tamén é moi bonito ver como eses alcaldes, alcaldesas homólogos de outros concellos, administracións, os propios veciños xa viven con entusiasmo o pistoletazo de saída, primeiras actividades, humor, primeiras verbenas, primeiro tardeo. Estaremos na xornada do sábado con nosos micrófonos, coas nosas cámaras, ou seja que se nos ven por aí e queren decir algo, pois ese é o momento, unha reportaxe, pois eso, para vivir os primeiros minutos, horas da feira. Sábado 4, domingo 5, luns 6, está toda a programación pois nas redes de Valdodubra e demais, tamén na nosa páxina web, hai un enlace directo para toda a programación para que non perdan nada. Nada, algo máis? Queredes engadir algo máis, alcalde, tenente alcalde? Invitar a todos a que veñan á feira, que aproveiten para ir máis alá da feira tamén, coñecer o medio ambiente de Valdodubra e a riqueza turística que temos, porque unha xornada dá para moito, disgustar da gastronomía e primavera, disfrutar e hai que ir á feira. Hai que ir. Alcalde, tamén, Claro, invitar a as todos. gracias, invitar a todos, ali vos esperamos o sábado, domingo, luns, o día que mellor vos veña para vir á feira e despois pois tamén para coller nota e achegarse xa a Valdodubra a disfrutar do concello, da súa gastronomía, das súas rutas e demais. Gracias. Graciñas aos dous, vémonos por ali esta fin de semana. Moitas grazas.